Que vos parece se hoxe falamos dunha das paisaxes máis simbólicas de Galicia? Un lugar dende o que eres capaz de observar terras das 4 provincias galegas e que, como dicía Manuel María, está ferido polo lóstrego e a lenda. No episodio 6 de Viaxantas só me fai falta abrir a fiestra da casa dos meus pais para levarvos ata o Pico Sacro. Sede máis que benvidos, comezamos. O Sacro é para min pois un monte picudo que loce con aires de grandeza dende a miña perspectiva do val de Bea estradense. Un xigante erosionado polo tempo que parece abrir os seus brazos e saudar cunha reverencia cortesá a quen guste de miralo. Sobre esa reverencia aséntanse varios concellos e mil e unha lendas que, como todos os contos, colle de aquí e de acolá para nutrirse. Que de seguro tivo algo de verdade, pero que tamén lle dá moito espazo á imaginación do orador. Diso imos escoitar un pouco máis neste episodio. A pesares de ter só 490 metros de altura sobre o nivel do mar, nada. Ali o vento soar soa sempre dun xeito que parece, pois, abanearnos. Xa o escribía Neira Vilas, o noso querido Balbino. E as néboas que o envolven a miúdo, tan características do Ulla, danlle pois esa aura mística e máxica que o acompañou ao longo dos séculos ata formar parte pois da historia, real e imaginaria, da nosa Galicia. Iso para min este lugar que está a restar está no concello de Boqueixón, pero que pertencer o fai simbólicamente a toda a comarca. E se non, escoitade o que significa para todos os convidados e convidadas que temos a continuación. Para min o Pico Sacro é ese lugar que unha lenda o conecta coa miña aldea, pois din que dende a Torre de Touceda en San Miguel de Cora hai un túnel subterráneo que vai parar a unha das covas do Pico. Eu, cando era pequeno, vivía coa miña irmán e miña nai, porque meu pai estaba en Buenos Aires, e entre as cousas que había que facer alá era ir a vender algún animaliño á feira do 26, al Estedo. Por exemplo, cando levábamos poñer un cucho, por exemplo, cando íbamos pola carretera lá por Trove, xa chegando a Vedra, xa miña nai empezaba: ai, meu filliño, se vendemos pronto o cucho, vamos a ir a visitar a San Sebastián arriba a capilla. Eu pensaba pa mesa de Endrui, ojalá que non se venda pronto para non ir aí, porque había uns carreiros para subir cheos de toxos grandes, vellos, e nós con socos, e eu con pantalón corto metían as piñas nos socos e as pernas pinchábamoslas todas. E bueno, subíamos aí ao pico, por outro lado era lindo porque víase todo o día hasta Santiago, víase de aí. E bueno, por outro lado, miña nai con esos cartiños tamén compraba algunha cousa, sobre todo telas, ela que cosía, que era costureira, facíanos cousas para miña irmán e para min, un vestido para ela, unha camisa para min, e bueno, eso era o lado positivo, digamos. Así que, bueno, ese é o recordo que eu teño deso. Pois para min o Pico Sacro é sinónimo de lendas sobre os mouros e a Raíña Lupa. Para min o Pico Sacro é tradición, lenda, paisaxe, todo iso xunto. Eu son de Bos Aires e visiteino por primeira vez na miña primeira viaxe a Galicia cando tiña 13 anos. Fixemos unha visita en familia, de xeito turístico, pero xa ao chegar percibín esa esencia mítica que ten. O misterio do burato dos mouros, atravesar a Rúa da Raíña, cada cousa fai imaginar todas esas lendas ou historias na que o Pico é o protagonista. Eu penso que a experiencia desa primeira visita foi, de algún xeito, unha exploración para descubrir ese lugar do que tanto me tiñan falado meu pai, meus avós e outra xente desa zona emigrados en Bos Aires. E conectado con Bos Aires, Castelao, que tamén visitara este monte mítico, fai mención del no seu Alba de Gloria. É un símbolo para Galicia, pero, sobre todo, eu penso que unha referencia importante nesa zona do Ulla, porque dende o lugar que miremos, veremos o pico con esa forma tan característica que ten. Eu tive a sorte de poder facer outras viaxes e visitar o pico noutras oportunidades,
e sempre disfrutei non só desa enerxía especial que ten, senón tamén da inmensidade e fermosura da paisaxe. Uno de mis mejores recuerdos fue en el año 1986, cuando fuimos con nuestros hijos y recorrer el camino de la Rainha Lupa, el Burato dos Mouros, y contarles esas leyendas y poder estar ahí viviéndolas. Un hermoso lugar para visitar. Xa vedes que hai un pico sacro diferente para cada visitante. Moitísimas grazas a Diana, a Pepe, a Xurxo, Karina, a Dora, a todos por axudarme con este popurrí de voces, algunhas chegadas mesmo dende a nosa querida quinta provincia. Pero poñamos algo de contexto histórico a todo isto, e para iso voume axudar de alguén que sabe moito, moito máis que a min, e sobre todo que leva anos recopilando toda esa sabedoría nos seus libros. Ele é o profesor e escritor Xosé Manuel Lobato. Benvido a Viaxantas. Hola. Para falar do pico non chega só con velo todos os días, senón que ademais hai que coñecer un pouco todo o que hai detrás. E ti levas media vida analizando todas as lendas que hai alrededor. De onde che ven esa curiosidade, esa, digamos, esa vocación? Eu nacín aquí na Aba do Pico. Bueno, lóxicamente fun enxendrado fora na emigración. Meus pais foron emigrantes, estiveron en Venezuela. Bueno, pois eu e meus irmáns, pois cada vez que miña nai quedaba embarazada, pois víñanos a traer aquí a Galicia, a Aba do Pico. Tiña esa idea, bueno, que meus pais, ao contrario de outros emigrantes, pois querían que os seus fillos naceran en Galicia. Entón, bueno, eu nacín aquí, mesmo na Aba do Pico, na casa dun de meus avós, que estaba viudo, e esta avó, pois, bueno, era unha persona moi imaginativa, gustáballe moito contar, daquela ainda era época onde se contaba alrededor da lareira, e na casa meu avó pois xuntábanse pois moitos veciños, xogar as cartas e mesmo pois contar, non? En noites de inverno, que daquela tampouco había televisión ainda non chegara aquí, non? Bueno, tamén compartía con outra avó, tamén que vivían tamén na Aba do Pico, pero no Concello de Vedra. Este meu avó que che estou falando era do Concello de Boqueixón, en Lestedo, bueno, pois botaba épocas con ambos avós. E ambos avós, pois, tiñan un amor profundo ao pico. Entón, bueno, pois, de alguna maneira mo transmitiron, é dicir, pois, todos eses contos alrededor do pico, todas esas historias, pois, bueno, eu funas escoitando de pequeno, bueno, ao pico, a parte dos contos de meus avós ou das lendas, ten moita historia. Eu creo, agora mesmo estou convencido que era unha das grandes referencias que tiñamos galegos, tanto dentro como fora. Por exemplo, no pleito Tavera Fonseca, de 1526, con este pleito, prácticamente o 90% dos galegos, todos homes que foron testemunhar nese pleito, pois coñecían o pico sacro. É dicir, ben foran de Lugo, ben foran de Tui, todos coñecían o pico sacro naquela época. Estamos falando dunha época onde non había os medios de comunicación que hai hoxe, bueno, desplazarse era máis complicado. É dicir, entón, bueno, pois, eu creo que sempre foi unha referencia. Despois está o fenómeno, é dicir, bueno, do traslado do apóstolo. É dicir, eu sempre digo que a catedral se existe é gracias ao pico sacro. De feito, Vicente Risco e algúns outros, eu mesmo, penso que a tumba do suposto apóstolo pode estar na Aba do Pico Sacro, non? É dicir, hai unha zona que bueno, ben podera ser, non? De feito, en Lestedo, antiguamente, os enterramentos facíanse na Aba do Pico. É un lugar deses, pois, mítico, onde aquí pois se confunde pois eso, a ficción ca realidade e a historia ca lenda. Eu son da zona, entón para min é como o lugar non de referencia que cando espertas e saes pola porta da casa, pois o ves non alá no alto. Que sentimento hai para toda a xente da comarca con respecto ao pico, non? Ti como o ves? Eu penso que a xente de aquí sí que é unha referencia, pero eu levaría máis alá. Era unha referencia, de feito, está demostrado na Alba de Gloria, de Castelao. Eu creo que era unha referencia para a nosa comunidade no exterior.
bueno, é dicir, en Alba de Gloria ou Neira Vilas, bueno, dende logo, o que eu desde moi pequeno, pero agora, nos últimos anos, eu non hai libro que non lea que non mencione o Pico que eu non colla unha anotación dese libro. Casi estou por decir que hai moi pouquinha xente que escriba en galego, autores e autoras galegas, que non mencionan o Pico na súa obra, dunha maneira ou doutra. O Pico está sempre presente. Entón, eso a min, é dicir, pois, dáme a entender que realmente é unha referencia. Bueno, xa aquí a contorna, é dicir, o que é estes concellos desta zona que están pois alrededor do Pico Sacro, efectivamente, esta xentes todas ten esa visión. Eu son incapaz de erguerme ou por onde ande por Galicia de non observar o Pico. É que é curioso, o Pico vese desde as 4 provincias galegas e desde a cima do Pico, desde o Cumio, vese tamén, é dicir, as 4 provincias, non? Ver lugares das 4 provincias. Bueno, pois iso é unha referencia. Bueno, agora nesta época que entramos na primavera, sabendo mirar, ves reverberar o que é o mar, é dicir, o mar de Arousa, e a vermellar a Moa, no Pindo, que é outro lugar mítico que temos en Galicia. E, curiosamente, o Pindo, a Catedral e o Pico están alineados, absolutamente alineados. Entonces, bueno, aquí tes unhas vistas impresionantes. Falabas ti de todas esas referencias non que hai escritas e precisamente ti xunto a Miro Villar tedes un libro non que recolle moitas destes escritos ao longo do tempo que se chama Pico Sacro ferido polo lóstrego e a lenda. Contame que quixestedes xusto facer aí, non? Unha pequena homenaxe non a todas esas mencións. Sí, efectivamente, o libro realmente é unha aperta da literatura galega ao Pico Sacro. É un dos lugares, posiblemente Santiago está moi mencionado na literatura galega, pero despois non hai outro lugar que non este tan, o sea, que este tan mencionado na literatura galega. É dicir, porque aquí, desde Marcial Valladares, que escribeu a primeira novela en galego, ata os actuais, todos, é dicir, mencionan o Pico Sacro. Nos aquí tivemos que facer unha escolma tremenda, que foi o máis difícil, porque deixamos moita xente fora. Claro. Pero, bueno, por exemplo, outro dos grandes escritores galegos, Otero Pedrallo, eu lin toda a obra Otero Pedrallo antes de sacar este libro, e creo que estaba absolutamente obsesionado co Pico, é dicir, en homenaxes, é dicir, que facía en discursos públicos, sempre mencionaba o Pico Sacro, non? Otero Pedrallo. De feito, peregrinou aquí, estuvo aquí en 1925, se non lembro mal, non? Bueno, xunto con outros, é dicir, aquí tamén estivo Castelao, bueno, aquí os grandes estiveron todos. Agora mesmo, desde o 2017 que saleu este libro, agora mesmo, pois habría para facer outra exactamente igual, coas mencións das obras que saíron desde o 2017 a toda agora. Pois, como decías, non todo o mundo pasou polo Pico, todo o mundo fixo algunha peregrinación, e claro, incluso entre os persoeiros máis ilustres, non, de Galicia. Un deles foi Castelao, como ti mencionaches antes, e que no conta no libro, é unha das persoas que organizou esa visita, non? Que foi pois Manuel García Barros. Contanos un pouco como foi esa viaxe, ti que a sabes. Eu a García Barros hai moito tempo que o descubrín, e tiña este home, tiña unha retranca, tiña, é dicir, un coñecemento da nosa lingua, é dicir, absolutamente impresionante, é dicir, é que a mí me sobra. E redate esta viaxe pois con moitísima retranca. De feito, aquí están representados todo o que é dicir, está o doutor, está o mestre, que se non me confundo era o avó do ex-presidente do goberno, de Rajoy, estaba Castelao, o escritor, o pintor, o político, está o indiano, que era impresionante, que estuveron, estaba o Can tamén representado, non? É dicir, que estaban todos, é dicir, todo un pouco as clases sociais un pouco representadas, non? Eu creo que a raíz desta excursión, Castelao, pois, no seu discurso, o famoso discurso, coñecido pola maioría, ou supoño que polos gallegos por todos, non? Pois mencionou o Pico na súa Alba de Gloria, non? Eu creo que dou un lugar destacado aí ao Pico.
Falabas tamén desa importancia, non, do pico dentro de todo o territorio galego, non soamente pois, nas vilas que están arredor, de como isto deixou pegada pois ao longo da historia en diferentes textos, pero sobre todo pois no saber popular, non, a través desas historias e desas lendas. Hai varias, ti como boa galega e coñecedora da nosa historia, sabes que aquí, pois, non hai moito, porque isto non hai moito, isto é realmente cercano, tiñamos as amas de cría, non? Aquelas Ujú. mulleres que aquí en Galicia tiñan, pois, 5, 10, 15 fillos ás veces, pero en canto pois daban a luz, collían e o primeiro que facían pois era subir ao pico sacro, é dicir, había moitas desta zona, sobre todo da zona de Arzúa, Melide, facían a viaxe ao pico sacro e na Rúa da Reina Lupa, que aí tamén temos a Rúa da Reina Lupa, pois espíanse contra o seixo, que noutra época pois dábanselle esas características máxicas, é dicir, milagreiras de alguma maneira, pois refregaban hasta que sangraran os pezóns, porque elas estaban convencidas de que así esa leite que iban a amamentar aos fillos dos poderosos, dos ricos, sobre todo de Castela e de outros sitios, pois era leite de superior calidade. E así o facían. O certo é que o pico conecta con moitas outras vilas, non, da redonda, non? Por exemplo, pois na Estrada, moitas veces dinse que hai unha torre moura, por exemplo, na aldea de Cora, que din que conecta, non, polos buratos do pico, de algún xeito por unha serie de túneles co pico. Hai máis historias desas, imagino, non? Con toda a mística que Moitísimas. hai enredor. Aquí, desafortunadamente, os galegos e pa xente da Estrada e de Cruces, pois desapareceunos en 1570 por unha riada o mosteiro de San Xoán da Cova. É dicir, eso é histórico e está documentado, é dicir, unha riada enorme que se levou o mosteiro por diante. Entón, bueno, pois este mosteiro está unido co cumio do Pico Sacro, pois polos buratos, que aquí chamamos os buratos dos Mouros, ainda agora, bueno, pois xa lle chaman as covas, é dicir, vamos cambiando, pero aquí seguimos ainda que, pois un pouco respetando aos nosos ancestros e seguimos chamando os buratos. Bueno, pois hai un burato directamente que vai ao Rigulla, e ese burato unía, é dicir, o que é o mosteiro este, San Xoán da Cova, pois co cumio do Pico Sacro. A parte de, parece ser, pois en tempos anteriores, pois ser utilizado pois polos romanos bueno, por outros povos que saquearon a nosa terra, non? No pico, como ben é coñecido, pois había ouro. Entón, bueno, era moi apetecible. É dicir, se os romanos foron capaces de cambiar o curso do río Sil, pois o pico tamén era moi fácil. É dicir, pois chegar a él bueno, pois expoliado. É dicir, que realmente foi o que se fixo. Efectivamente, hai moitísimas lendas ou non lendas, é dicir, porque son historias que están na poboación e que se transmiten de xeración en xeración. Entón, bueno, este mosteiro, eu digo a todos que é o único mosteiro que estaba mergullado nunha corriente fluvial. Imagino que tamén haberá moito disto de que cambia entre parroquias, non? O mellor a mesma historia base, non? Que ten varias versións ao final, que acontece moito Efectiva, neste tipo de casos. efectivamente, é dicir, porque isto, aínda que son historias que están basadas en, bueno, pois no discurso popular, é dicir, na oralidade da nosa xente tan fermosa, tamén son historias que, lóxicamente, van evolucionando, e aquí tamén influye un pouco a técnica do rumor e de que na conte. Eu Exacto. agora mesmo xa estou contando a ti espontaneamente, é dicir, aos teus ointes, pero se algún destes ointes temos a sorte de encontrarnos polo pico, seguro que lla conto de outra maneira. Pero sí, aquí está moi metido no maxín popular, é dicir, aquí as cantigas, os carnavales da zona da Ulla, os xenerais, esos atranques, esas cantigas das parrandas, pois aí está sempre o pico, normalmente. É dicir, o pico está presente nesas cantigas. Bueno, nós estamos recuperando cantigas de principios de século,
Bueno, por serlo é moito dicir, porque a ditadura estuvo prohibido os carnavales, pero anteriormente, mesmo Neira Vilas facía os atrancos da ponte, mentre non estuveron prohibidos, é dicir, sendo el neno. E despois, nos anos 50, nós temos cantigas recollidas, afortunadamente, que mencionan o pico, e que en carnavales, por Entroido, pois que se cantan polas parrandas, e os atranques tamén sempre hai algunha mención ao pico. Sí, efectivamente. E hai algún outro xeito no que toda esa, digamos, sabedoría, esa cultura que hai popular arredor do pico se exprese hoxe en día, non? Nunha sociedade que cada vez é máis digital, que cada vez, pois, ao mellor está máis pendente do que ao mellor ocorre en Madrid que na propia contorna. De que xeito ese amor polo pico está presente hoxe en día nas vilas que están ao pé, non? A ver, nos aquí, como comentei anteriormente, temos unha asociación con 350 socios, onde facemos todo tipo de actividades, estamos relacionadas co pico, e a recuperación, bueno, pois, por exemplo, dun instrumento, como pode ser a requinta da ulla. Pero, aparte deso, o que sí facemos desta asociación é convocar un certame literario onde participan centos de rapaces de cativos de primaria e de secundaria, podo dicilo, con os premios tremendamente suculentos, que é un dos premios de referencia en Galicia para a xente cativa, bueno, é absolutamente impresionante, é dicir, as historias que nos achegan teñen que estar todas relacionadas co pico, é dicir, eu creo que estamos facendo unha canteira increíble, porque aquí recibimos textos de toda Galicia, é dicir, de rapaces e de colexios de toda Galicia. Bueno, pois este ano podo dicir que os gañadores eran da zona de Pontevedra, pero había da Coruña, había incluso de Lugo, é dicir. Entón, eu creo que, é dicir, que é coñecido que o pico ten un potencial absolutamente tremendo, é dicir, ilimitado, eu diría ilimitado, como é a súa maxia, bueno, pois hai xente, é dicir, esta asociación e outras asociacións que estamos traballando a prol de que isto continúe e que sexa coñecido. E agora mesmo, por os problemas de COVID, pero bueno, eu estaba, antes desto, estaba bastante saturado, incluso lle traslado a xente que eu coñezo, lle traslado bueno, pois encargos para que fagan un pico. É dicir, por exemplo, non sei, onte mesmo estuvo aquí unha produtora, ademais é madrileña, de fora, pois, para que van a vir a gravar despois do día 5 para que lle contemos historias do pico. Entón, bueno, eu xa che digo, é dicir, prácticamente eu agora mesmo será ou ben polo fenómeno xacobeo ou tamén ben polo que, bueno, na escrita galega a maioría pois mencionan o pico, a maioría de autores, ou, bueno, tamén polo traballo que igual estamos facendo, ben desde o Concello, ben desde pois esta asociación que eu che comento e outras asociacións, que realmente, bueno, eu penso que o pico vai seguir sendo protagonista por moitos anos, non? Bueno, é un cantao, é dicir, de dar a coñecer este ben de interese, o fundamental é protexelo, porque no pico que non che contei, é dicir, esas obreiras que falaba Marcial Valladares no seu poema Pico Sacro, estamos falando en 1856, hai dúas obreiras arriba no pico. O pico antiguamente estuvo todo poboado de sobreiras, volvéronse a replantar gracias, bueno, a insistencia de algúns, volve a estar replantado, pero temos dúas sobreiras senlleiras que intentamos que foran declaradas árboles senlleiras, que non las denegaron, non sabemos o porqué, porque son centenarias, o sea, cumplen todo, están no lugar emblemático, están na literatura galega repetidas cantidad de veces, e ao lado desas, é dicir, onde se facían moitos rituales no pico, síguense facendo rituales a día de hoxe, bueno, pois, aí, ao lado desas obreiras, tiñamos a fonte do Santo, Sí. Que fala este poema, Marcial Valladares fala dela. Esa fonte do Santo desapareceu.
Desapareceu gracias a un alcalde que aquí tivemos, pois que encauzou auga do cumio do Pico Sacro, que é un ben de interés cultural e de todos, pois para as súas fincas. Isto hai que dicilo. E agora estamos intentando, penso que afortunadamente vamos a lograr recuperala despois de anos de loita. E imagínate o que é a fonte do Santo no cumio do Pico Sacro, porque está no cumio, ao lado das obreiras. Se coñeces o pico, Sí. supoño que sí, bueno, pois está exactamente no cumio. Hai unha fonte que non secaba, que eu vivín dela cantidad de veces cando era neno, que non secaba en todo o ano. Bueno, pois esa fonte, desgraciadamente, estos que nunca leron a Castelao, a levaron para o seu xardín particular. As pedriñas da fonte Triste. e a auga para o seu ben. Que importante, non, preservar e coidar pois do noso patrimonio non só do inmaterial, senón de todo o natural que hai na súa contorna e que moitas veces pois chama a atención dos amigos do alleo. E tamén coidalo é parte da nosa responsabilidade de algún xeito como sociedade, sobre todo para as xeracións futuras. Pero a min, Xosé Manuel, antes de deixar a conversa aquí, gustaríame falar de outro elemento moi místico que son as néboas do Pico. As néboas no Pico teñen un encanto absolutamente impresionante, é dicir, porque se pegan por toda a aba, van subindo e igual deixan o cumio, subes ao cumio é absolutamente, bueno, é unha visión dun mar fantástico. E despois, ese dragón, eu sempre lle conto a xente, ese dragón que é tan famoso do Pico, eu sempre o vexo subir polo río Ulla, xirar arredor do Pico e descargar, non? É dicir, son esas grandes tormentas que atrae o Pico. Bueno, entre esas néboas, tamén no cumio do Pico Sacro, aquí os veciños de Lestedo tiñan un cruceiro que, bueno, moitos ainda nos lembramos del, que iban recuperando, bueno, pois, a anos de moita tormenta, o cruceiro era un pararraios, atraía, e anos de moita tormenta, pois o desfacía. Agora mesmo xa non se recupera, pero bueno, era outra das, non sei, outra das referencias que tiñan aquí os veciños que agora mesmo tamén desapareceu, non? Ese cruceiro, que tamén tiña o seu significado, é dicir, polas tormentas, porque os veciños creían que atraía as tormentas, non? Entonces, bueno, así non descargaban sobre as colleitas. Bueno, tamén hai a historia, non? Aquí que cando se facía as mallas, bueno, pois cando che viñan mal dadas, pois os mouros normalmente levaban todo o froito para os seus buratos, non? É dicir, aí o Pico está todo, ten un entramado subterráneo onde hai un montón de seres, non? Bueno, pois tamén é parte desa mitoloxía galega, non, que se foi creando ao longo do tempo. Pois moitísimas gracias, Xosé Manuel Lobato, por atendernos e por axudarnos a entender mellor, non, este símbolo aquí en Viaxantas. Así que moitas gracias por formar parte e axudarnos a entender mellor o Pico e, dende logo, o que non o coñeza, pois que se achegue até ali, porque ademais é un espazo ao aire libre, donde se pode manter a distancia de seguridade e digamos que dentro das escapadas posibles en Galicia, sempre que as normas o permitan, non está nada mal, non? Eu penso que é moi recomendable e, sobre todo, bueno, se encontras con alguén que che poida contar, bueno, pois un pouquiño da historia do Pico, porque o Pico ten a súa historia, da literatura sobre el, das lendas, pois o encanto realmente que ten especial. Ten un encanto especial porque mesmo depende do punto, desde o punto que o observes, sempre o ves distinto, sempre vai cambiando de faciana, ten múltiples personalidades, é dicir, é increíble. É igual que sea pola noite, que sea polo día, sempre ten ese detalle, sempre che vai a dar algún detalle, é absolutamente fantástico. E, de feito, bueno, eu creo que a xente o recoñece así, é tremendamente visitado. A mí non me gustaría que fora tan visitado. De feito, unha das miñas propostas é cortar o acceso dos vehículos ao cumio. É dicir, a ver se o logramos. Que se faga dun xeito pois un pouco máis consciente, non, para que non se dane o entorno. Efectivamente. Claro. O entorno temos que preservar. É fundamental preservalo.
Bueno, pois aí queda tamén esa mensaxe, ese reclamo político de algún xeito. Deixámolo aquí entonces. Moitísimas gracias, Moi ben, pois moitísimas gracias a ti bueno, pois aos ointes, espero que esta conversa fose interesante e que, pois eso, a vez axudamos a que o Pico sexa máis coñecido e que o visiten. Seguro que non nos vai a defraudar a ninguén. Ben, xa escoitastedes que hai moitos picos nun, que ten moitas caras, pero se hai unha faciana da que aínda non falamos é a do rol que xoga nun elemento fundamental da nosa historia e da nosa tradición como é o traslado dos restos do apóstolo Santiago ata Compostela. Por iso, imos falar agora con alguén que xa non é que saiba a historia, é que a conta cunha paixón pois admirable. Carmen Cutrín, benvida, contanos, que é para ti o Pico Sacro? Bueno, pois como ben ti dis, eu son Carmen Cutrín, pois unha parroquiana de San Pedro de Vilanova, que pertenece ao Concello de Vedra e que estamos a moi pretiño de Santiago de Compostela, a 15 km tan solo. E despois tamén temos Pico Sacro, que como digo é o noso monumento nacional da nosa parroquia, pois nada, a subir cara arriba 2 kilómetros e xa estamos casi na punta. E aparte de considerarlo como monumento nacional, pois a historia do Pico Sacro e as lendas que por ali aconteceron, pois tamén ten bastante ver cos paisanos daqui da zona do Val da Ulla. É un lugar moi místico, como decías, e que ten moitísimas lendas arredor, pero ti hai unha a que lle tes especial cariño, non? Cóntame, como é iso? Sí. Bueno, pois como sabrá a maioría da xente, o traslado dos restos do apóstolo Santiago, pois quizá tuveron parte da súa historia, da súa lenda aquí nesta comarca. E nós, desviándome un poquinho do que me estás preguntando, nós na nosa parroquia temos un último albergue que se pode atopar antes de chegar a Santiago pola Vía da Plata, ou que aquí a xente o conocía como Camiño Real. Sí. E nel, pois está, bueno, na aldea de Outeiro precisamente, está unha fonte que ten escrito, bueno, na pedra, a lenda de cando os discípulos de Santiago, Teodoro e Atanasio, querían trasladar o corpo do seu maestro. Entonces, se te parece, máis ou menos como conta na fonte, e aparte tamén a lenda que recolle o Códice Calistino, é a que temos nos mamada xa desde, como quen di, desde pequeniños. Contoche un pouquinho de que vai Claro. a lenda esta? Dalle que vale. Queremos saber. Moi ben, como tamén sabe todo o mundo, o Santiago Cebedeo, o Santiago Apóstol, estuvo predicando por España e despois dos cuantos anos volveu para Palestina. Pero ali, debía ser co rei dali, Herodes Agripa I, debía ter manía, ou claro, iba contrario, el tamén non era cristiano, entonces mandoulo decapitar. Hasta aquí pode ser que é historia pura e dura. Entonces, os seus discípulos, Teodoro e Atanasio, como daquela, moitas veces, os corpos desta xente que se decapitaba tiraban no deserto, como eran os paxaros. Entonces, os discípulos, ante o temor de que o levaran para o deserto, que non volveran a saber máis nada del, pois decidiron roubalo en certa maneira e meteron no porto de Jope. Había unha barca que, meteron ali e entonces
dispuxéronse a tomar un rumbo que non sabían a onde, o sea, sin rumbo fijo. Pero aquí quizá comeza a lenda porque esa barca comezou a manexarse sola e chegou despois de varios días, supoño que varios meses, non o sei, pero bueno, como este era un pouco de milagro tamén que se manexaba sola, a mellor chegaron enseguida. O caso foi que chegaron ás costas de Galicia e aí nunha playa, non concreta cal precisamente, pero, bueno, nunha playa de Galicia, cinco apóstol que fixo o seu primeiro milagro porque estabanse celebrando unha boda, eu supoño que a mellor estarían nun barco porque o novio caeu a mar. Entonces, antes de que fose, bueno, xa iba a morrer afogado, por milagro, ou por obra e gracia de Santiago Apóstol, pois emergeu das aguas e se leu todo coberto de conchas de vieira. Entonces, de aí que a tradición de que os peregrinos levan no seu equipaxe ou nos seus bártulos unha concha de vieira. Despois, eles dirígense polo río Aulla hasta chegar a Padrón. En Padrón deixan o corpo do seu mestre porque oíron falar da Raíña Lupa, ou a señora Atia, como conocían pola zona. Entonces querían pedirle axuda para que lles prestara pois medios para poder enterrar ou dar sepultura ao seu mestre. A Reina Lupa era pagana, entonces cando, recibiu a visita dos discípulos, pois non quería axudarse, basicamente. Entonces, para desfacerse deles, mandounos xunta ao rei Dullo, que supostamente estaba pola zona de Órdenes ou por aí, pola zona do Tambre. E tamén contan en algúns sitios, non en todos, pero eu penso que tamén no Códice Calistino que se recolle que a Reina Lupa e o Rei Dullo que eran amantes. Pero bueno, tampouco ten maior importancia. Tamén hai cotilleo na historia, hai tempo tamén para o cotilleo. Exactamente, é cotilleo. Pero o Rei Dullo, pois tamén quixo desfacerse deles e mandounos encerrar nun calabozo para que morreran ali de fame e de sede. O sea, meteunos ali para que se olvidara o mundo deles. Pero tamén, quizá, aí volveu a facer un milagro Santiago Apóstol, porque como se fose un rayo estremecedor, pois abriuse a porta do calabozo, eles poderon escapar e cando lograron pasar a un puente do río Tambre, íbanos perseguindo os soldados do rei Dullo e estos rompeu o puente, caeron ao río e afogaron todos. Bueno, entonces, como non tuveron, claro, a axuda do rei Dullo, volveron, ainda non iban ben quentes, se lle habían dado caña, pois volveron a xuntar a Reina Lupa. E esta, claro, dixo, pois o meu querido non se deu desfeito deles, pois agora vamos a probar a ver se podo eu desfacerme deles. E aquí entra un pouco xa entramos un pouco, as nosas terras, porque esta señora tiña, era inmensamente rica, todo pola zona de Iria, Flavia, todos esos terrenos eran dela, pero aparte o seu reino, digamos que chegaba hasta o Pico Sacro, e que no Pico Sacro que había un castillo que tamén era dela. Entonces, nas faldas do Pico Sacro ela tiña moitos touros bravos, a mellor tiña algún manso, pero bueno, daquela eran bravos, ou dicían que eran moi bravos. E entonces, ela de mala leche, porque tamén conta a lenda que tiña un dragón nun dos buratos, ou estarían nos dous, un dragón que as xentes da zona, que naquele momento eran os celtas que vivían abaixo nas faldas do Pico Sacro, tiñan moito temor, non querían subir ao monte porque tiñan o temor ese do dragón. E dicía que subía ao monte do pico, ao pico, de noite que non volvía. O sea, que o zampaba o dragón. Tiñenlle respeto. Pero bueno, isto evidentemente supuestamente lenda, claro. Entonces, a reina pues mandounos ali, ao pico, ao Montillicino, que lle chamaban. Entonces, sí, primeiro topáronse co dragón, pero eles fixeron a señal da cruz e o dragón estoupou. Entonces, seguiron o seu camiño despois de superar o obstáculo do dragón, encontráronse cos toros bravos. Entonces, volveron a facer a señal da cruz e os toros
converternos en mansos corderos, día a lenda. Entonces, a raíña comunicaronlle estos feitos, e claro, vendo tanto milagro que o dragón estoupara, os touros volveran ser mansos, que ela converteuse ao cristianismo. Entonces, para axudarlles, primeiro proporcionoulles un carro e os bois, e mandounos ir hasta unhas terras que tiña tamén en Santiago, en Compostela, que daquela non era Compostela, pero nesa zona de aí. E ali fixeronlle como un primeiro sepulcro e unha primeira capilliña, que esa sería a primeirísima de que se fixo da catedral, que a catedral foi medrando, non? Sí. Entonces, eso foi o máis básico que lle fixeron. E dai, pues quedou sepultado aí. E despois, co paso de moitos anos, porque isto estamos falando do ano 44, cando decapitaron a Herodes Agripa a Santiago Apóstol, Santiago Cebedeu. Entonces, no 825, aproximadamente, máis ou menos, ves que xa pasaron Uns cantos séculos, sí. Sí. Había un ermitaño nesa zona que levaba moitas noites observando que unha luz caía sempre nun campo, que empezaron a chamar o campo da estrella, dai Compostela. Entonces, el, claro, ese feito tiño asombrado, entonces decideu ir a pedirlle axuda ao obispo de Santiago, que aquel entonces era de Santiago máis de Iria Flavia, era toda a mesma a zona. Entonces, o obispo, coa axuda tamén do rei era de Galicia e Asturias, foron aí a investigar o que pasaba aí, onde caía esa luz, e atoparon os restos de Santiago e supuestamente tamén en dous corpos máis que eran os de o que se conta tamén a tradición que eran de Teodoro e Atanasio, o sea, dos seus discípulos. E tanto o obispo daquele entonces máis o rei quizá aproveitaron esta chaco para darlle un pouco máis de prestigio ao reino, á iglesia, e dai, digamos que foi o punto de partida das peregrinacións. Aí hasta a actualidade, pero houve un paréntesis, porque, non sei se me estou extendendo moito, que me dirás... Dalle, porque é que esta lenda ten de todo, ten todos os ingredientes para manterte enganchado á historia. Sigue. Bueno, pues aí, o sea, ahora falamos do 825, cando apareceu os restos, e, onde fixeron as primeiras... é verdad, antes de seguir, cando eles volveron a descubrir estos restos nesa tumba ou nesa, sería moi rústica ou o que fora, entonces aí volveron a facer outra capilla, o sea, que foi medrando a catedral a poucos, capilla sobre capilla, encima do sepulcro de Santiago máis dos discípulos. E aí estuvo, empezaron as peregrinacións por moitos séculos e tal. Pero que pasou? No 1500, cando daquela había a escuadra iglesia, en tempos de Felipe II ou algo así, que tiñan problemas con Inglaterra, ca reina de Inglaterra, guerreaban. Entonces, os ingleses mandaban por todo o mundo, pero sobre todo a España a saquear, supoño. A guerrear e máis a saquear as terras, saqueaban catedrales, saqueaban de todo, non? Sí. Entonces había unha escuadra inglesa dun pirata que chamaban Francis Drake, escribes así, estaba a chegar a Galicia. Entonces o obispo daquele momento, pois, ante o temor de que encontraran os restos, que os saquearan e todo eso,
pois ocultounos na catedral, buscou un sitio para escondelos, porque nadie os pudera encontrar. Entonces, el morreu, pero non volveu ou non deixou constancia onde quedaban os restos do apóstol máis dos discípulos escondidos. Isto estamos falando de 1500. Hasta que no 1879, e daqui volvo a facer un paréntesis, eu supoño que tamén hai moitísima xente que ten oído escoitado a falar do canónigo Antonio López Ferreiro. López Ferreiro foi un gran historiador, ten unha obra literaria da Iglesia moi importante, arqueólogo, archiveiro, bueno, o señor tiña algo de todo. Entonces, este señor, vivía en Santiago, escolleu Vilanova, precisamente outra aldea daqui de San Pedro de Vilanova, para pasar os seus últimos anos de vida e a acabar de escribir a súa gran obra literaria, ao da Santa Madre Iglesia. Pero él estaba moito en Santiago, na catedral. Entonces, por orden do obispo, pois, xa digo, falamos do 1879, mandáronlle que el, co seu equipo, que rebuscaran na catedral a ver se podían encontrar onde foran ocultados os restos de Santiago máis dos discípulos. Entonces, despois dunha longa búsqueda, tanto el como tiña un axudante que era Lavín Cabello, tiña máis obreros, por supuesto, deron cos restos. E conta tamén que o Lavín Cabello, cando lle dou co pico encima da urna onde estaban os restos do apóstol, que houve un centelleo así de luz que o deixou cego por un momento, e tirouno así para atrás. Pero bueno, a ver, eso a mellor pudo pasarlle outra cousa ou desmayar, porque a mellor levaba moito tempo picando ou calquer cousa, non? Exactamente. Ou os tallitas porque se levou un golpe, eso non ten importancia. Pero bueno, entonces a López Ferreiro quixeron nombrar daquela pois ao obispo de Santiago. El non quixo, ele era unha persona bastante humilde. Pero sí, como sea que o Papa, porque el viaxou tamén moitas veces a Roma, tiñan que constatar que realmente eran os huesos de Santiago. Claro. Sí, pero unha cousa que lles levou xa a determinar casi fijo que eran, ou sea, con total seguridad, é que Santiago fora decapitado, entonces o hueso dai do pescozo estaba partido. Entonces foi algo que casi asegurou que era él. Pero bueno, tamén se decapitaría moita xente, pero bueno, constataron que eran o Papa de Roma constatou que eran as reliquias, do apóstol. E en compensación, pois, doulle unha. E esta reliquia, López Ferreiro trouxa para San Pedro de Vilanova. E hoxe en día está en San Pedro de Vilanova. Non sabemos onde se custodia. Misterio. Porque é como todo secreto, non? Sí. Pero témola. Podemos tamén sentir orgullosos porque din que, aparte de estar os restos do apóstol en Santiago, que hai en outros dous sitios máis unha reliquia de Santiago, que sería Roma, por suposto, Francia e tamén San Pedro de Vilanova. Motivo por tal, pues nos sentimos orgullosos de telo aquí. Gracias, quizá, a López Ferreiro determinouse un antes e un despois sobre o culto a Santiago, porque ti imagínate que López Ferreiro non deran correstos ou nadie. Entonces, realmente, a quen se veneraría en Santiago se non había ceniza ou reliquias? Claro. A partir de aí, xa foi cando lle fixeron a urna esta de plata onde realmente está depositado o apóstol e tal, e desde aí quizá se afianzaron máis as peregrinacións a Compostela desde aquela. Hoxe en día, de feito, pasa, non? Por aí, por Vedra e por cerquiña do Pico o camiño, non? Sí, exactamente, sí, claro, é que nós aquí, é que te decía, temos a Vía da Plata pasa mesmo por Outeiro, pola esta aldea de San Pedro de Vilanova. Aí temos a fonte constatando que todos os peregrinos queren saber o que está esculpido na fonte. E aparte temos a capela
do Santiaguiño, Sí. que é para venerar a Santiago Apóstol. É o que eu digo, que nós, ainda que o chamamos en diminutivo, para nós é moi grande o nombre do apóstol. Cando facemos a festa, cada semana de agosto, do mes de agosto, última semana, pois facémolo moi grande o seu nome. Bueno, tamén é, aparte de estar, digamos, en Santiago de Compostela ser o día grande o 25 de xulio, pois para nós, en agosto é o día grande de Santiago Apóstol para nós, porque tamén para, se digo, para a zona nosa tuvo moita importancia, digamos, de alguna forma. Falábasme desa fonte e eu sei que ti tes pois unha persoa moi querida e unha historia moi querida nesa fonte, non? Cóntame quen era Ballesteros. Pois sí, Ballesteros era meu padriño. Un señor que, bueno, por desgracia, morreu hai xa no 18, pero, bueno, tamén xa tiña os seus aniños, que eran 102 anos. O meu padriño, pois, aparte, como ele decía, sempre foi unha persona moi polifatética, decía el. E aparte, el naceu ao pé da capela, casi. A súa casa, a casa de seus pais, onde el veu ao mundo, pois foi ali en Outeiro, ao lado mesmo da capela do Santiaguiño. E bueno, tuvo a desgracia de que, bueno, eran moitos irmãos, pero pola peste española, que fixo, bueno, 100 anos agora, pois seus pais morreron, e máis foron enterranos, e claro, foron os dos para o cementerio. Entonces, meu padriño, mas seus irmãos, que tiña 7 máis, eran un montón deles, quedáronse huérfanos de pai e nai así de repente. Sí, quedaron ao cuidado dunha aboa que, bueno, era maestra, pero claro, tiña que dar a escola porque son tampouco non podía alimentar aos netos. O que fixo que así se buscaran desde moi pequenos a vida, non? A vida, por sí. Meu padriño tocoulle vir a guerra civil, e ele contábame sempre que os soldados, non sei se era todo o mundo, pero que solían ter madriñas de guerra. Entonces, el tiña a súa madriña de guerra, e esta madriña de guerra del, o que non me podo recordar é se era francesa ou era unha persona que sabía moito francés. Entonces, puxos en contacto con el, ou víanse de vez en cando, meteulle un gusanillo porque aprendese francés, e chaporreaba un pouquiño de francés, non é que o dominara moi ben, pero, bueno, podía entenderse. E para aquel tempo, vendo unha persona así xa maior, pero que vías que destacaba entre a xente do seu entorno, porque, bueno, como sempre se preocupou de estudiar e de aprender, pois, claro, aprendeu, estudiou, digamos, de alguna maneira. Pero, despois de que se jubilou, el sempre casi mente estuvo forza, anduvo ca súa cámara de fotos ao lombo. El sacaba fotos a calquer cousa. Pero, claro, chegou un momento da vida que diste, bueno, ahora xa casi teño todos os objetivos cumplidos, que fago agora? Entonces, el, se digo, era unha persona moi religiosa e moi devota de Santiago Apóstol, por suposto. Entonces, douselle por ir para Outeiro, a pasar o tempo a Outeiro, que estaba jubilado. Entonces, que facía? Iba para Outeiro, sentábase ao pé da fonte e esperaba que pasaran os peregrinos. Claro, viñan de moitos lados. Se viña un alemán ou un inglés ou un chino, moito non se entendía con eles. Sí. Ahora sí, se viña un francés, ou, bueno, despois, por suposto, todos os españoles, ou, bueno, ou de fala castellana, entonces sí, bueno, aí esplayábase. E a fonte, claro, está escrita nun latín moi antigo. Entonces, eu ou teño que saber o latín, senón non podo traducila, bueno, podo pillar algo, porque aparte ten símbolos e tal, pero non a podo traducir porque non sei facer. Entonces, xa como desde pequeno xa sabía de carretilla toda a lenda, pois todos os peregrinos que eles, además, estaban, que os coitaban mi madre, con atención tremenda. Entonces, eles contáballes a historia, contáballe cousas da zona, do Pico Sacro, de todo. Ele era como un libro aberto ali para quen quixera escoitalo.
Entonces, o cura da parroquia, un dos curas da parroquia, pasado xa tempo, pois se levaba facendo isto moitos anos, porque, bueno, desde os 65 que se jubilou hasta os últimos 2 anos, digamos que estaba así máis ben encamado, pero bueno, imagina todos os anos, venga a pé de fonte A difundir. a difundir aos peregrinos as cousas. Entonces, un do cura propuxo na catedral que o fixeran da Orden de Santiago. Ese día eu creo que foi un dos máis bonitos da súa vida, porque que lle puxeran a cruz de Santiago, salíase de sí, porque era unha cousa importantísima para él, non? Sí, Que sendo tan devoto. era, sí, ali, despois, cando iban facendo os comentarios, dicíalle pola súa labor que facía difundindo, aos peregrinos todo o de Santiago Apóstolo, o sea, eso. Bueno, aparte, despois él sempre me dixo que, o sea, era unha persona moi creyente, pero él sempre me dixo que él, cando morrese, el único ou dos deseos que me pideu, dixo que unha era que o enterráramos na terra, e non quería panteón. E outra cousa é que lle puxéramos que fose enterrado ca cruz de Santiago. E como anécdotas así, xa para terminar del, resulta que moitas veces tiña unha finca que el marchaba aínda cando non podía andar ben, el quería sempre estar na finca, pero claro, así xa moi maiorciño, a veces caía e ao mellor non se daba levantado ben, pero el sempre cando chegaba a casa, sabes que nos decía? Que el que lle axudara a levantarse a Santiago Apóstol, que Santiago Apóstol lle tendía a man para levantarse, o sea que mira hasta onde era a creencia del, que caía na finca e o levantaba Santiago Apóstol. Sí, esa devoción cega, sí. Pero ademais con moito cariño por parte deses peregrinos, non? Porque decíasme que tamén tiñan moitas fotos con el, como un persoeiro do camiño. Porque a veces sacábase, mira, carteábase con algúns de franceses, pero é o que digo, que moitos carteábanse con el, que subían fotos a internet, que ao mellor revolvendo un poquinho en internet, ostras, aquí está el padriño, sentado cos peregrinos na fonte, facéndose fotos, o sea que víano como un personaje que tamén lle tiña moito cariño, e penso que nas redes, eu creo que xa se transmitían de que ali había unha persona maior que sentadiño na fonte que co seu bastón, porque ele sempre anduvo con un bastonciño que para señalarlle na pedra da fonte, todo. Sí. Eu creo que xa se transmitían os peregrinos a outros, mira, aquí cando pasedes por esta zona está esta persona aquí para todo isto. Non vos asustedes, que vos vai contar algo chulo, non? Sí. Eu sempre o recordarei con cariño. E, moitas persoas daqui, aparte, todo o legado das súas fotos, que tiño, porque tamén era unha persona un pouco badanas, así, por decirlo de alguna forma. El sacaba fotos, despois a mellor nin as cobraba, quedaban as fotos, regalabas, el sacaba fotos, a súa ilusión era sacar fotos, o sea, dáballe igual. El con tal de que podera sacar para a súa pensionciña e nada máis, xa era feliz o home, non tiña pretensións. Carmen, a min chámame moito a atención o ben que sabes ti a historia, como se fai hoxe en día pois na tua aldea, no concello, para que todas estas lendas, estas historias e esa paixón tamén polo Pico Sacro non se perda. Que crees que estades a facer? Porque... Mira, pois, para empezar, isto é o que che digo, creo que desde que teño uso de razón xa me contaba esta historia ou esta lenda meu padriño, non? Pero, e aparte, nós desde xa fai 2 décadas, aquí na parroquia había unha asociación cultural santiaguiño, así por decirche o nombre, e despois, como outra década despois, fixemos un grupo de teatro. E entonces, xa desde que se fixo a Asociación Cultural Santiaguiño, eles se facían unha representación, pero non do traslado dos restos do apóstol. Eles facían, construíron un dragón que temos,
un dragón inmenso, porque hai que leválo nun carro grande, que bota hasta lume pola boca, facían os traxes dos celtas e dos romanos. Entonces, eles facían un pouco o sea, poñías a Reina Lupa e ela presenciaba a Reina Lupa desde o seu trono como pelexaban romanos e celtas. Despois ela que ao final pois mandaba o seu dragón. Entonces, eles teatralizaban esa representación, máis que nada era a Reina Lupa, romanos e celtas pelexando, e despois ao final o dragón para botar lume e facer un estoupido tremendo ao final. Entonces, decidimos, bueno, por circunstancias, asociámonos, digamos, de alguna forma. Entonces, ahora somos o Grupo Cultural Santiaguiño Tira e Afloxa Maiores e Cativos, porque nós tamén vamos, os nenos son o noso futuro e tamén nos vamos integrando no teatro e na cultural tamén. Empezamos a profundizar máis un pouco sobre a lenda. E contábache antes que cada última semana do mes de agosto nós facemos a festa do Santiaguiño. Entonces, a semana anterior, o fin de semana anterior, pois facemos sempre a representación desta lenda ali, ao lado do camiño, da fonte, da capela, nunha carballeira preciosa que temos para nós. En un principio, facíamos un pouco como en plan serio, non? Pero, claro, como a repetíamos cada ano ou cada 2 anos para que non se fixese tan aburrida, pois decidimos darlle un toque cómico, sin desmerecer o que é, por suposto, nin faltar ao respeto do que é o traslado dos restos do apóstol. Pero ti imagínate, a mellor estar vir os discípulos na barca e con os quintos de cerveza, con os botellín de cerveza na tal, cun radio casé no ombro, así trapalladas. Misturabades un pouquiño, claro, misturabades un pouquiño o daquela época co de hoxe, non? Sí, exactamente. Entonces facémolo con un plan cómico. E hai 4 ou 5 anos pois decidimos unha noite de agosto pois facelo no Pico Sacro. Foi tremendo porque subir todo, porque por suerte temos un montón de escenarios, trapalladas como o dragón, trapalladas non, o dragón, os touros no que vai xente metida dentro, os traxes de romanos, de cada ano imos aumentando un pouquiño todas as cousas, traxes de celtas cos nosos nenos, a facer decorados como a cárcel do rei Dullo, as chozas dos celtas, o sea, que foi moitas cousas que tivemos que subir para o pico, unha semana inteira subindo cousas, se me descuido, pero decidimos facelo ali, e hasta o alcalde de Vedra, o cura da parroquia, se prestou tamén para axudarnos, o sea, cada un tiña o seu papel, e foi unha cousa preciosa, porque ver o dragón polo pico abaixo, todo oscuro, cando sale ao final, estoupa, eso é tremendo. Ou imagínate uns toros bailando ao son de Patito el Chocolatero, cousas así, ou a Reina Lupa falando co amante, co rei Dullo, co móvil. Sí. O sea, son, e entonces cada ano, digamos que recordamos esta lenda, pois facer unha representación. Por desgracia, o ano pasado non pudo ser, este ano creo que tampouco vai poder ser, pero penso que han de ver tempos mellores e que aí os seguiremos facendo. E sempre con innovacións, cousas novas cada ano para variar un poquinho así, pero te digo, contando o que é realmente o traslado dos restos do apóstol. E outra cousa, nós facemos a representación na Carballeira, o sea, que pasa a Vía da Plata ao lado, o sea, a pé de camiño. Está ali o noso escenario natural. Entonces, tamén, todos os anos están pasando peregrinos que se quedan a ver a obra. Claro, que lles coincide. Moitos, ao mellor, non entenden nada, porque, claro, a mellor son estranxeiros ou así.
E aunque sean españoles, ao mellor en gallego así como a nosa maneira tampouco non entendo moito, pero polo menos rinse, están ali pasando un rato, ven o do dragón e todos marchan contentísimos. E bueno, sabes que nos dá moito orgullo que despois marchen, sabes, aquí estuvemos en San Pedro de Vilanova e pasámoslo ben e atenderonnos ben. Exacto. Eso é a hospitalidade galega. E ao mesmo tempo, pois iso, difundindo tamén pois as historias do vosso lugar, que tamén é bonito, non? Sí, esa digo que eu penso que, bueno, pasa en moitos lugares, pero hai uns anos eu penso que San Pedro de Vilanova pois sería outro nombre máis do contorno, non? Pero hoxe en día, pois sí, San Pedro de Vilanova xa se está conocendo, pois digamos, polo mundo, en moitos sitios. Pois que siga así. Bueno, para min, penso que para a maioría dos paisanos que é un tremendo orgullo. E así. Pois moitísimas gracias por contarnos esa historia e nada, que siga esa paixón non polo Pico Sacro e por difundir a historia. Eu penso que eso non pasa, que vai en aumento. Ben, pois, despois deste Viaxantas versión extendida que nos brindaron Xosé Manuel e Carmen, só me quedan dúas cousas por engadir. A primeira, xa sabedes, cando a situación sanitaria vos lo permita, acudide a Topico. Pero non o fagades porque o diga eu, que máis convencido disto que a ninguén estaba Manuel García Barros, que chegou a afirmar con rotundidade o seguinte: ningún galego que sinta agarimo pola terra e teña un pouco de gosto e meios para satisfacelo deberá morrer sen ter subido unha vez sequera ao cumio do Pico Sacro. Sí, señoras e señores, poderíamos dicir que este ven sendo o Santo André de Teixido Pagano. Vos que dicides? Ben, e segundo, e xa para rematar esta viaxe, vou vos propoñer un reto. Quero que pechedes os ollos e pensedes nese lugar de referencia na vosa paisaxe cotiá. Ese lugar que observades en canto saídes pola porta da casa e que ten un significado especial. Se xa o tedes en mente, convídovos a que o compartades con toda a comunidade viaxanta. Quizáis atopamos 1001 emblema galegos máis, que isto xa se sabe, é como as meigas, a velos ailos. Moitas grazas a todas as persoas viaxantas que estades do outro lado das ondas. E xa sabedes, escoitámonos en 15 días para máis escapadas en galego ou no día a día nas redes sociais. Deica!